Todas, imos empezar esta segunda sesión da mañán e o imos facer con Olimpia López Rodríguez, que seguramente a maioría de vos xa coñece e que ademais tedes un breve currículo na carpeta das xornadas. A min, en todo caso, me puxeron aquí para que a presentara e eu vou na presentar como ben se merece, non? Olimpia López é licenciada en Dereito, o que é unha formación de base especialmente axeitada para unha arquiveira hoxe en día, pola deriva que os dereitos de acceso, os dereitos de autor, o tratamento de datos privados, etc., plantexan hoxe nas institucións da memoria no actual marco digital, non? A esta formación académica, Olimpia engadeu unha formación arquivística no que foi, no seu momento, a mellor experiencia formativa levada adiante en Galicia no campo dos arquivos. A Escola Taller de Arquivos do Reino de Galicia, organizada neste centro mediante un convenio entre o Ministerio de Cultura e o Ministerio de Traballo, e nesta escola tivo ocasión de formarse con dúas persoas fundamentais na arquivística galega. Por un lado, a mestra Olga Gallego e, por outro lado, o profesor Pedro López. Traballou nese arquivo nos anos seguintes, onde colaborou na realización de distintos instrumentos de descripción documental. Funcionaria do Corpo Facultativo Superior de Arquivos da Xunta de Galiza, comezou a súa carreira funcionarial no Arquivo Histórico Provincial de Lugo e de aí pasou ao seu posto actual dirixindo o Arquivo Xeral Territorial de Lugo, en cuxa creación, me consta, xogou un importante papel. Participou en moi distintos congresos e nas súas publicacións, moitas veces sobre cuestións arquivísticas, máis de carácter técnico, pero o papel das mulleres na historia tamén sempre estuvo presente nos seus intereses. O seu traballo sobre a Junta de Protección de la Mujer en Lugo, en colaboración con Dolores Pereira, e dende a súa publicación unha cita habitual en todos os traballos, en toda a produción científica sobre a muller e a represión no franquismo. Ademais destes aspectos, creo que tamén é preciso destacar a forte actividade que desenvolve tanto nos grupos de traballos de arquivos como no movimento asociativo. Na actualidade é presidenta de Mamaz e tamén forma parte do patronato da Fundación Olga Gallego. Con isto creo que xa é suficiente para que nos fagamos unha idea da súa longa formación no campo. Moitas gracias, Concha. Ben, hoxe estou aquí e vou presentar un relatorio que o titulei Arquivos Públicos, Procesos de Traballo e Visibilidade das Mulleres, a cara oculta da lúa. Os obxectivos deste traballo, en primeiro dicir o que non vai ser o xeito deste traballo afondar nas causas pola que as mulleres tivemos e temos menos visibilidade histórica e socialmente, nin nos factores que incidiron nesa opacidade, factores que tamén afectaron a percepción das nosas realidades nos arquivos públicos. O que ides atopar é algo máis sinxelo, é un análise dos procesos de traballo nun arquivo público dende a perspectiva de xénero. Pero tamén algo máis é a expresión dun compromiso por facer visibles os documentos que reflicten a vida das mulleres. A miña primeira etapa neste percorrido foi buscar información sobre os traballos, publicacións, xornadas e experiencias sobre tratamentos de arquivos e perspectivas de xénero. Atopei experiencias moi salientables e, en primeiro lugar, e por ser pioneiras, neste ámbito destacan as que inician as xornadas de xénero e documentación, organizadas pola Comisión de Igualdade no Consello da Cultura Galega en 2007. As primeiras tituláronse
unha ferramenta de achega ao tratamento documental. Comenzamos a andar. Especialmente interesantes son os artigos de mapas de fontes de información para estudios de xénero de Carmen Pérez Pais e a presentación do álbum de mulleres de Marian Mariño Costales. Nestas primeiras xornadas falouse da necesidade de recoller os documentos que testemunhan o movimento feminista, da posibilidade de crear un arquivo do feminismo en Galicia ou de evitar a perda da documentación das organizacións de mulleres. As necesidades de seguir avanzando levan a que en 2012 a Comisión de Igualdade organizase as segundas xornadas de xénero e documentación, esta vez dedicadas á recuperación da memoria do movimento feminista, onde tamén se presentou o informe Recuperación da documentación e memoria do movimento feminista organizado en Galicia, tamén realizado por as nosas compañeiras Carmen Pérez Pais e Marian Mariño Costales. Participou nesta actividade a arquiveira María José Turrión García con un relatorio sobre memoria e visibilización da muller a través dos fondos documentais de xénero, experiencias no Centro Documental de la Memoria Histórica. Esta é a primeira achega que atopei dunha arquiveira que traballa nun arquivo público sobre recollidas de fondos documentais. No ano 2014 celébranse as terceiras xornadas, na que se presenta a primeira entrega de Asaya, Hemeroteca Feminista. Conforma un proxecto que ten por asentes impulsores a propia Comisión da Igualdade e o Centro de Dona e Literatura da Universidade de Barcelona. Esa é unha ferramenta fundamental para coñecer e investigar o feminismo e tamén para coñecer a historia recente de Galicia. Tampouco podemos esquecer o álbum de mulleres especialmente dedicado a Olga Gallego e a xornada Olga Gallego Domínguez, Mulleres e Historias, celebrada en 2011. Fundamental para coñecer a pegada de Olga Gallego como arquiveira e mestra de moitas de nós. Seguindo estas liñas de traballo, atopamos máis achega nas jornadas Archivando Valor, Sociedade e Archivos, celebradas en León no ano 2015. Alí preséntase unha comunicación de María Adelina Cadina Conet e Rosa Sansegundo en as que falan da construción dun arquivo do movimento feminista. Tamén estas autoras seguiron traballando nesta liña e seguiron publicando máis artigos. Incluso a Asociación ACAL fai un post que fai referencia ás mesmas autoras sobre a mesma cuestión. Tamén debemos citar o Archivo de Feminismos de León, que é un proxecto colaborativo entre asociacións feministas chamado Archivos de Feminismos de León. E a intención é que, dicen na súa web, é que sea un archivo online e abierto que poda ser actualizado y enriquecido en el tiempo con entrevistas, artículos y otras ampliaciones. Nesta mesma liña atopei un artigo que se llama Construyendo la memoria de los feminismos, archivos, bibliotecas y centros de documentación, una mirada al pasado. Este artigo é de Nuria Jornet e de Nuria Tuset. Fora do noso entorno máis próximo, temos que mencionar os traballos das arquiveiras chilenas que puxeron en marcha en 2011 o Archivo de Mujeres y Género. Na súa web explícanos que é unha iniciativa destinada a visibilizar, proteger, poner en valor y otorgar carácter patrimonial a las producciones culturales que dan cuenta de la cotidianidad de las mujeres, de las construcciones de género y de los quehaceres femeninos en Chile. Esta iniciativa teremos o prazer de coñecera con máis profundidade, que xa nos la explicará Francisca Martí Corena, que nos acompaña hoxe. Moi interesante tamén o primeiro Seminario Internacional de Arquivos, Mulleres e Memorias, organizado polo Instituto de Estudos Brasileiros, que se celebrou en marzo deste ano. Nel se presentaron reflexións epistemolóxicas e metodolóxicas de carácter interdisciplinar acerca dos desafíos e potencialidades dos arquivos de mulleres. E rematamos. Son 10 anos analizados. Vemos que, ainda que existen iniciativas importantes sobre os documentos e as fontes documentais ligadas ás mulleres, os proxectos non son numerosos e os proxectos non son numerosos e a bibliografía é escasa. Ademais, as experiencias detalladas buscan os documentos fora dos canles máis tradicionais de localizacións de fontes documentais.
e prácticamente non aparecen referencias aos arquivos públicos nin aos profesionais dos arquivos. Isto pon a necesidade dunha reflexión e dun debate sobre a aplicación da perspectiva de xénero na teoría arquivística e no desenvolvemento dos traballos e das arquiveiras. Pero debemos comenzar polo principio, non? Que é un arquivo. Non o imos definir agora, xa tamén o fixeron, o fixo Beatriz no seu relatorio, e ata a nosa mestra Antonia Heredia lle dedicou unha monografía completa. Podería servirnos como definición a da Lei 7/2014 de Arquivos e Documentos de Galicia. E di no seu artigo 12 que son arquivos públicos os que recollen, custodian, comunican e difunden os documentos producidos e recibidos polos órganos e as entidades públicas no exercicio das súas competencias. En resumen, os arquivos son os que recollen, conservan e sirvan documentos, os arquivos públicos son os que conservan, recollen e sirven documentos das administracións públicas. Pero tamén é necesario incidir na súa dimensión social e non os pode explicar mellor Luis Martínez, que tamén nos acompaña hoxe, cando di: dificilmente poderíamos encontrar unas instituciones que afecten de maneira directa a un número tan considerable de derechos constitucionales. La gestión de los archivos atañe a la eficacia de las administraciones públicas, al derecho de los ciudadanos a acceder a la información que les interesa, al derecho de todos los españoles a la cultura y a la identidad de nacionalidades y regiones. Bien, conocemos, pois, que é un arquivo público e a súa trascendencia social. Sabemos que son instituciones que reflicten as actividades dunhas administracións que nos afectan. Pero nese espello que son os arquivos públicos aparece o reflexo das mulleres. Sí, estamos aí. Proxectan a nosa presencia, será maior ou menor segundo o momento que escollamos. Agora, é visible ese reflexo? A resposta tamén, neste caso, vai ser negativa. Non. Podemos empregar como exemplo o arquivo do Congreso dos Deputados. O 3 de marzo deste ano, uns días antes da celebración do Día Internacional da Muller, dúas deputadas, Lola Galobar e Ángeles Álvarez, escribiron un artículo no Huffington Post, titulado «El 8 de marzo puede ser un gran día, no lo dejes escapar». Nel fan referencia á sombra que oscurece ás deputadas e din: non encontramos rastro del acceso de 15 mujeres a la Asamblea Nacional de 1927 durante el directorio del general Primo de Rivera. Entre ellas están María de Maeztu, Micaela Rodríguez Rabaneda o Concepción Lorín Heredia, que fue la primera mujer que habló en el hemiciclo. No hay busto, cuadro ni placa alguna que recuerde y rinda homenaje al hito histórico de la primera ocupación por parte de las mujeres de 15 escaños en el Parlamento. E continúan lamentándose tamén do pouco recoñecimento a Clara Campoamor, a de señalarse que son escasas, poco visibles las muestras permanentes de reconocimiento en el Parlamento. Un busto en un lugar no relevante, su escritorio y enseres y una séptica y apartada sala que lleva su nombre, pasando prácticamente desapercibida una placa conmemorativa del sufragio femenino en honor a quienes lo hicieron posible, y de manera particular a la diputada Campoamor. Y siguen diciendo, salvo en el archivo, web y biblioteca del Congreso, parece que no hubiesen existido las parlamentarias. Efectivamente, elas saben que a información sobre as mulleres está no arquivo do Congreso, pero se accedemos ao sitio web do arquivo do Congreso, podemos atopar e facer busca sobre os deputados e deputadas se coñecemos o seu nome. Ou podemos consultar un listado alfabético con os nomes das súas señorías, pero podemos consultar cantas ou en que legislatura houbo deputadas. A resposta neste caso tamén é clara. Pois non. Decirvos que finalmente o 8 de marzo trasladouse o busto de Clara Campoamor a un lugar máis solemne no edificio histórico do Congreso. Pero sigamos avanzando. Xa sabemos que un arquivo público, o que é un arquivo público, pero estamos intuindo que esas institucións de custodia non son neutrais, son a creación dos seres humanos e teñen tamén a política na súa natureza. Así o explica Harriet Drake, arquivero da Biblioteca de Manuscritos de Mott da Universidade de Princeton, que asume con claridade esa falta de imparcialidade dos arquivos. Estamos a falar da arquivística posmoderna.
Arquivística que entende que as realidades que explicitan os arquivos non son obxectivas, son as das institucións que exerceron o poder. E, polo tanto, institucións onde a presenza da muller vai ser moi escasa. Pero tampouco os profesionais dos arquivos somos ecuánimes. Non fomos nin somos meros custodios. De feito, temos participado na construción da memoria desas institucións do poder moitas veces sin ser conscientes diso. Sin embargo, tampouco debe ser un ideal ou meta a neutralidade, senón todo o contrario. Correspóndenos aceptar como un trazo inherente á nosa profesión a actuación como axentes que participan na configuración dunha memoria social conscientemente construída. En esa memoria temos que tamén ter presente que é imprescindible e inevitable, ineludible e obrigatoria a presenza das mulleres. Igualmente temos claro a subrepresentación das mulleres nos arquivos públicos. Esta débese en parte á falta de participación na vida oficial. A nosa presencia estuvo tradicionalmente vinculada ao mundo do privado ou do íntimo, fora da cousa pública ou do mundo oficial, pero tamén a falta dun compromiso profesional. Os documentos sobre as mulleres están nos arquivos públicos, pero están. Ahora ben, non podemos localizalos. Entón, que temos que hacer? Asumir e admitir responsabilidades. Ata agora non houbo reflexión sobre estas situacións, nin interese da profesión en expoñer, en dar luz aos documentos das mulleres, polo menos dunha maneira sistemática e planificada, fora de actuacións puntuais ligadas a efemérides ou outros eventos. O exercicio da nosa profesión non é alleo ao ensobrecimento das mulleres. Pero como colectivo profesional temos capacidade de influir e de cambiar actitudes e posicionamentos. Conseguir esa visibilidade, aínda que formemos parte dunha organización que deseña e exerce políticas públicas aínda que esas políticas se deciden nuns espazos que quedan fora do noso ámbito de actuación. Sexa como for, o comenzo é recoñecer que estamos a perder, a agochar unha perspectiva. Fáltanos unha visión do mundo, en este caso da metade do mundo. Pero isto é só unha percepción. Temos que reflexionar sobre procesos e ferramentas de traballo. Debemos chegar a todas as funcións dun arquivo, a recollida, a custodia e o servizo dos documentos. Para sermos realmente conscientes que nos traballos realizados nos arquivos esquecémonos moitas veces das mulleres. Entón, teremos que comenzar a analizar, a revisar métodos e sistemas arquivísticos para comprobar realmente se esta percepción de ocultación nos arquivos públicos é real. A primeira función de que sempre falamos nun arquivo é da recollida. O sistema ordinario por que chegan os documentos aos arquivos son as transferencias documentais. Tamén na mencionada lei as define e di que o procedimento administrativo en virtude do cal se realiza a entrega ordenada e relacionada por escrito dos documentos desde as oficinas ou desde un arquivo a outro, así como o traspaso das responsabilidades relativas á súa custodia, conservación e acceso. As transferencias deberían realizarse con unha periodicidade establecida, cumprindo prazos fixados e de forma ordenada para o que se diseñarían uns calendarios de recepción. As transferencias son, pois, o proceso natural de achegamento de documentos aos centros de arquivo público. Parecería que se o sistema de arquivos funcionase correctamente, produciríanse de xeito ordenado e case automáticamente, con pouco marxen de intervención. Porén, o arquivo non é un mero axente pasivo, xa o comentamos. Neste proceso non se limita a recepcionar os documentos. Este proceso está ligado aos traballos de identificación e avaliación de series, traballos nos que a intervención do personal técnico é imprescindible. Cando valoramos e identificamos series documentais, cando fixamos prazos de conservación e transferencias, intervimos, influímos, pero estimamos tamén a presencia das mulleres nos documentos? Verémolo cando falemos da custodia. Tamén chegan documentos por outras vías, compras, doazóns, legados ou comodatos.
Nestes casos, é preciso xustificar a súa adquisición e informar sobre a significación e trascendencia dos documentos. Nestes informes, a presencia das mulleres no fondo documental non se ten empregado como criterio para valorar a adquisición. Non obstante, sería necesaria unha acción positiva que favorezca a recollida de fondos sobre mulleres e adoptalo como pauta de valoración que equilibre e compense a desproporción de información disponible respecto a dos varóns. A segunda función dun arquivo é a custodia dos documentos. Esta custodia supón non só a conservación en bo estado dos documentos, sino que tamén implica a organización e descripción destes para poder servilos. Así podemos falar dunha custodia física e de outra custodia intelectual. A custodia física ocuparíase da preservación e da restauración dos documentos. Durante moitos anos, os e as profesionais dos arquivos ocupámonos de adoptar medidas que preservasen os documentos en papel, pergamino ou películas. Buscamos edificios adecuados, mobiliario funcional. A estas tarefas agora temos que incorporar outras, xa que debemos atender outros documentos noutros soportes que nos obrigan a coñecer outras medidas de preservación e seguridade. Estamos a falar dos documentos electrónicos. Ben, estas tarefas parece tamén que as exercemos de forma obxectiva e sen discriminar documentos, pero na planificación dos traballos de preservación e restauración, o persoal responsable establece prioridades atendendo, por exemplo, o risco de perda da documentación, o risco de deterioro por un elevado número de consultas ou a valoración do interese informativo, histórico, etc. Aquí poderíamos aplicar como criterio que os documentos de ou sobre mulleres teñan prioridade para o seu tratamento con medidas de preservación ou restauración? Sí, estaríamos a falar de outra medida de acción positiva que permitiría corrixir discriminacións resultados da conservación mayoritaria de documentos con información de ou sobre homes. Ben, agora quedanos a custodia intelectual. A custodia intelectual ocúpase dos traballos de valoración, organización e descripción dos fondos documentais. Aplicar a perspectiva de xénero a valoración e a descripción será fundamental para sacar á luz os documentos das mulleres. Nos traballos de organización, clasificación e ordenación temos menos campo de actuación, pero, aínda así, as realidades ás veces nos sorprenden. Imos falar primeiro da valoración. A valoración, segundo o Dicionario de Terminología Arquivístico, aquí xa citado por Beatriz, é a fase do tratamento arquivístico que consiste en analizar e determinar os valores primarios e secundarios das series documentais, fixando prazos de transferencia, acceso e conservación ou eliminación total ou parcial. Como sinalan as definicións, a valoración está relacionada coas transferencias, porque será nesta fase do tratamento no que establezcamos os plazos nos que os documentos pasan de un arquivo a outro. Tamén está vinculado ao servicio e agora cando se determina quen e cando ten acceso a eses documentos e, finalmente, a valoración decide sobre que documentos deben conservarse ou cales deben eliminarse. Ben, frente a este concepto clásico da valoración, intenta abrirse paso unha nova concepción, a da arquística postmoderna, que xa non fala de valoración, senón fala de macrovaloración. A macrovaloración supón a realización dun análise das funcións das administracións e das interrelacións entre as propias administracións e a cidadanía, para chegar a coñecer os valores sociais, valores que, por suposto, variarán dependendo do momento en que se apliquen, do lugar onde se realizan ou da cultura do país. Isto comporta, ademais, un posicionamento activo dos profesionais para chegar a determinar que documentos se conservan e cales se eliminan. Os documentos que permanezan serán o que constitúan a memoria arquivística e documentarán as funcións que exerceron as administracións, tendo sempre presentes eses valores cívicos e sociais que permitan conformar esa memoria social conscientemente construída da que xa falábamos. Apliquemos unha ou outra concepción da valoración, o que é indiscutible é que os profesionais que participamos de forma determinante na configuración del patrimonio tamén temos que participar nos traballos de valoración
e que nunca tivemos en conta como criterio de avaliación a maior ou menor presencia das mulleres nos documentos. Se seguimos a valorar tendo en conta os formatos máis clásicos, deberíamos analizar se as series documentais recollen información sobre as mulleres. Se, polo contrario, optamos pola macrovaloración, a propia concepción do modelo levaríanos á conservación dos documentos que reflictan funcións e interrelacións das mulleres. E deste xeito configuran un patrimonio documental representativo dunha realidade diversa. En calquera caso, non podemos seguir a traballar con modelos que perpetúan a conservación dos documentos dos sistemas de poder que tradicionalmente esquecen a presencia feminina. A aplicación da perspectiva de xénero á valoración será fundamental na custodia dun acervo documental máis representativo e máis xusto. Quédanos agora a organización e a descripción dentro da custodia. A organización e a descripción comentamos que a lo mellor danos menos marxe para localizar ou para dar visibilidade aos documentos das mulleres. A organización, os traballos de organización son os que proporcionan estrutura a un fondo, esa é a clasificación, e tamén proporcionan orde aos expedientes das series. Esa sería a ordenación. Non vamos a afondar sobre estes conceptos que xa o fixeron con moito rigor autores como Javier Barradillo ou publicacións como Tábula, o Tábula de 2010 dedicado á clasificación. Sobre todo nestes momentos no que a arquivística está a discutir novos enfoques para abordar o tratamento arquivístico. En calquera caso, como se dicíamos, é aquí onde temos menos marxe de manobra para desenvolver estas actuacións. A clasificación, empreguemos modelos funcionais orgánicos ou orgánicos funcionais, aínda que é unha primeira presentación dos documentos dun fondo, seguramente non nos vai a ofertar información sobre que documentos documentan a vida das mulleres. Precisamos dunha información máis pormenorizada. A ordenación dos expedientes ou da descripción dos expedientes tampouco será fundamental á hora da localización da información que nos interese, pero ás veces hasta a realidade nos sorprende. Temos como un exemplo no Arquivo Histórico Provincial de Lugo, recibiuse a documentación da Delegación de Educación, os expedientes persoais dos mestres e das mestras. Esa documentación, os expedientes estaban ordenados alfabéticamente, unha práctica habitual cos expedientes persoais, porque permiten a localización dos expedientes sin necesidade de empregar un instrumento de descripción. A propia ordenación dos expedientes permite a localización. O curioso neste caso é que se recibiu de forma... Os expedientes estaban separados os dos mestres das mestras. Por un lado estaban os mestres e outros as mestras ordenados alfabéticamente. Supoñemos que esta separación ten a súa explicación na escolarización separada de nenos e nenas e, ademais, en escolas diferenciadas. E supoñemos tamén que na separación dos seus docentes para o exercicio do seu traballo. En este caso, o sistema de ordenación vai nos permitir localizar información sobre as mestras de Lugo. Pero temos que pasar agora á descripción, que, aunque a organización é fundamental, é unha parte fundamental da custodia intelectual, a descripción, estamos a falar xa do núcleo duro, a base sobre a que se asenta o acceso aos documentos, conforme, ademais, a imaxe clásica do traballo arquivística. Según o mesmo dicionario xa mencionado, a descripción é a fase do tratamento arquivístico destinada á elaboración dos instrumentos de consulta para facilitar o coñecemento e consulta dos fondos documentais e coleccións do arquivo. Porén, esta definición está sendo superada. Atopamos tamén nun momento de grande excitación, onde a descripción arquivística vai máis alá da elaboración dos instrumentos de descripción. Avanzamos cara a un modelo conceptual. No noso país iniciou a Comisión de Normas Españois de Descripción Arquivística, a NEDA. A NEDA define ese modelo conceptual define a descripción como
a elaboración de representacións de documentos de arquivo, e no seu caso de outras entidades arquivísticas, asentes, funcións, etc. E este novo patrón mantén que a descripción ocúpase non só de registrar informacións dos documentos de arquivo, sino tamén dos asentes que interveñen nos documentos, das funcións que reflicten eses documentos e dos centros de arquivo que custodian eses documentos. Seguindo esa línea de traballo, o Consello Internacional de Arquivos encomendou en 2012 a unos expertos en descripción arquivística o desenvolvemento dun modelo conceptual. O debate está en plena efervescencia agora. Agora estamos tamén en fase de deliberación sobre a primeira parte do documento que prepararon este que veis aquí, o Record in Context. Esta nova proposta pretende integrar as 4 normas internacionais de descripción existentes ata agora e que afectan a descripción. Tamén se está traballando sobre a segunda parte do documento, el Record in Context Ontology, e xa relacionadas coas descripcións en forma de datos abertos e enlazados. Ben, pero vamos a partir do que coñecemos ou que dispoñemos xa na actualidade. En principio está o documento da NEDA, e das normas internacionais de descripción do CIA. A NEDA, neste momento, dispoñemos da parte 1 e 2, e cando presentei este texto, a parte 3 estaba todavía en borrador, aunque agora xa en maio presentouse o documento definitivo. A parte 1 define as entidades e analizamos e revisamos a entidade axente, que son os actores responsables ou involucrados na creación, produción e xestión documental dos documentos de arquivo. Para este tipo de entidade, no modelo conceptual de descripción, identificáronse 3 subtipos: institucións, familia e persoa. Para o noso traballo, observamos que na información recollida sobre as persoas non se fai mención ni se identifica en ningún caso o sexo. Na parte segunda, nas relacións, só poderíamos coñecer se os asentes persoas son homes ou mulleres cando determinan as relacións entre asentes, concretamente cando analizan os tipos de relacións familiares. Nai, pai, fillo, filla, irmá, etc. Na parte 3, dedicada aos atributos desas entidades e relacións, non atopamos ningún que pode identificar o sexo do asente persoa. Como conclusión, podemos afirmar que hasta este momento o modelo conceptual de descripción non incorpora como información o sexo das persoas responsables ou involucradas na creación, produción, xestión documental, etc. de dos documentos de arquivo. En relación cas normas internacionais de descripción do CIA, analizamos especialmente a norma internacional sobre registros de autoridade de arquivos relativos a institucións, persoas e familias. E tampouco fai mención a posibilidade de indicar o sexo das persoas cando se describen este tipo de entidades. Sobre o RIC-ECM, os axentes son uns dos 14 tipos de entidades, pero está en fase de análisis dos comentarios enviados despois da exposición pública que se fixo e está pendente de actualización. Ben, neste apartado tamén debemos falar dos metadatos para a xestión de documentos electrónicos. En este esquema tampouco atopamos ninguna referencia ao sexo das persoas na entidade asentes. Podíamos seguir analizando ferramentas relacionadas coa descripción arquivística, pero entendo que estas son suficientemente esclarecedoras e representativas no nivel nacional e internacional, e os resultados, como vedes, tampouco son moi alentadores. A isto temos que engadir que as aplicacións informáticas que empregan como base estes modelos de descripción tampouco van a empregar a variable sexo para proporcionar información sobre as mulleres. Quédanos o servicio, que é a terceira función que se realiza nun arquivo. Os arquivos recollen e custodian documentos que son testemunhas de dereitos e obrigas da propia administración e das persoas coas que se relacionan. Pero os fondos documentais tamén configuran a nosa memoria e nos proporcionan información que documenta o pasado. O servicio, pois, é a función que exercen os arquivos para facilitar o acceso aos documentos, sexa para acreditar dereitos ou obrigas, sexa para indagar na historia ou na entidade do país. É o fin derradeiro da recollida e custodia. É a función que relaciona estas institucións coa cidadanía.
O servizo, ou mellor, a calidade do servizo dun arquivo virá determinada por como realizamos as anteriores funcións, a recollida, a valoración, a organización e a descripción. Poder localizar e facilitar un documento á administración ou unha persoa dependerá, como veis, dun proceso arquivístico complexo como vimos ata agora. Estes procesos de traballo xa os analizamos e vemos que non é fácil localizar e facilitar documentos das mulleres. Como vamos a poder atopalas se nos nosos sistemas de información non dispoñemos de algo tan básico como a posibilidade de desagregar os datos por sexo? Pódenos servir como exemplo Pares, o portal de arquivos españois. Pares é un proxecto do Ministerio de Educación e Cultura e Deporte destinado á difusión por internet do patrimonio histórico e documental español conservado na súa rede de centros. En Pares podemos localizar documentos ou información sobre estes documentos que se custodiados nos arquivos estatais. Conta cun sistema de búsqueda e localización que empreguei para localizar documentos e datos sobre nosoutras. Utilicei a última versión, aínda que está en fase de proba. Se nos dá tempo, miramos como funciona. Non sei como andamos, cuarto de hora. Se non vos lo conto, pero bueno, a ver se nos dá. Este é o formulario de búsqueda. Comecei por a facer unha búsqueda xenérica e introducín a palabra muller no campo con alguna de las palabras. Vamos a ver si... Y dice, efectivamente, se han encontrado un número muy elevado de resultados. Ben, agora introducín la palabra hombre. Y dice que hay 2.823. Curioso, ¿no? Resulta curioso que a palabra muller obteña máis resultados que a palabra home. Cando sabemos que nos arquivos públicos e, sobre todo, nos históricos, custodiase moita máis información sobre homes que sobre mulleres. Se introducimos a palabra mulleres en plural, vamos a ver... Aquí aparecen 4.298. Vamos a ver, a mí aparecíame que fixo en abril 4.297. Hai un máis. Vale. E se introducimos... Aparecen 4.990, uns pouquiños máis, pero tampouco hai moita diferencia. Choca tamén coa realidade que coñecemos. Nos arquivos históricos, a maioría dos documentos refírense a varóns. Seguín buscando, e hai alguna outra maneira de atopar información, e empreguei o filtro, dice, índices de descripción, que buscan, digamos, as materias de localización. Pero non sei se teño que borrar, limpar formulario. Ya está, ahora non está. Entonces, vamos a buscar aquí mujer o mujeres. Si las veis, ahí aparecen mujeres casadas, asociación de mujeres casadas, mujeres solteras, políticos, agrupaciones de mujeres, delincuentes, entre paréntesis, mujeres, derechos de la mujer, indias, mujeres,
masonería, mujeres solas, mujeres contra un comité, mujeres esclavas, mujeres libres, una revista, e vamos a mirar, o sea, aparecen institucións nas que participan as mulleres e as mulleres como materia de búsqueda. Vamos a buscar ahora como salen os homes. A ver si. Ben, aparecen gentiles hombres de boca, cárcel, casados, gentiles hombres de la... Aparecen menos términos. Ben? A palabra homes non é propiamente unha materia, porén as mulleres sí. Supoñemos que isto se debe á concepción do masculino como xenérico e o feminino como algo específico que precisa sinalarse. Tamén observábamos que cando falamos de casados, os homes non precisa engadir a palabra homes ao lado. Se falamos de casadas, engaden a palabra mulleres. Os solteiros xa non aparecen, pero sí a mulleres solteiras, aínda que iso supoño que se explicará porque o estatus xurídico dos homes non varía, este a casado ou este a solteiros. Poucas palabras máis referidas aos homes nas materias. Non aparecen homos escravos ni delincuentes homes, porque eles son o habitual, o normal, a medida. Parece, pois, que tampouco Pares dispón dunha información desagregada por sexos. Sí ou non? Vale. Pero, bueno, no servizo tamén incluímos os traballos de divulgación cultural, exposicións, conferencias, visitas. Tense traballado con actividades de difusión relacionadas cas mulleres, vinculadas sobre todo ao Día Internacional da Muller. Xa as mencionou Marina, por exemplo, no caso da Xunta de Galicia, a realizada no Arquivo Histórico Provincial, unha exposición de fotografías e as dúas realizadas no Arquivo de Galicia sobre mulleres sobranceiras. Pero pouco máis. Non hai tampouco unha política de divulgación planificada e con continuidade dedicada ás mulleres. Tampouco, quedanos tamén analizar a outra cara do servizo, que é coñecer a que cidadanía se achega aos arquivos. En todos os arquivos hai unhos registros de usuarios, pero nesos registros tampouco se ten en conta a variable de xénero para saber se son mulleres ou homes os que se achegan aos arquivos. Se non sabemos quen ven aos arquivos, dificilmente vamos a poder saber a quen nos diriximos e a onde van dirixidos tamén os nosos esforzos. Quedaríanos bueno, este era o que estaba dedicado nos quedarían os outros ámbitos de tratar, que a políticas de xestión de documentos, o arquivo único, que está moi de actualidade neste momento, pero podemos, para ir un pouco abreviando, decir que as políticas de xestión tampouco garanten a presenza de visibilidade das mulleres. Cando falan de actores, de trazabilidade dos documentos e de usuarios, teñen que dispoñer tamén de datos desagregados por sexos. Respecto ao arquivo único, en Galicia xa sabedes que a lei de arquivos e documentos xa o mencionaba, agora xa de xeito xeral, na Lei 2015 de Procedimento Administrativo Común, nas administracións públicas o regula especificamente. Neste caso, tampouco non encontramos
por exemplo, no caso de ARPAD, que nos documentos, eu entendo que nos documentos que desenvolven o proxecto é un momento estupendo para que se podan aproveitar para diseñar e ter en conta esta perspectiva de xénero e que na información se dispoña de datos desagregados por sexos. Ben, vimos como ata agora fixemos unha análise de como traballamos ou como estamos a traballar nos arquivos públicos. Este xeito de traballar entendemos que necesitamos cambiálo. Todos os cambios supoñen un esforzo. Este tamén. Necesitamos reflexionar, deseñar ferramentas, proxectar resultados, que é un esforzo engadido a outros que xa asumimos nestes momentos, que temos menos recursos económicos, menos personal e máis traballo. Pero é necesario. Non responsabilizarse implica ser cómplice. Levamos moito tempo facendo proselitismo da transversalidade dos arquivos nas administracións públicas. Agora correspóndenos tamén construir un discurso que incorpore a perspectiva de xénero ao noso traballo. E tamén necesitamos buscar colaboración. No deseño dese discurso precisamos partir das seguintes premisas. Como mínimo, de recoñecemento da desigualdade, do análise das competencias técnicas desde a perspectiva de xénero, dos recursos disponibles, da necesidade dun proceso pedagóxico e da descripción de resultados que esperamos. E, por último, da necesidade de espacios para reflexión e debate. Tamén precisamos dun liderado político, porque traballamos nunha organización que executa políticas públicas, pero tamén precisamos dun liderado técnico. Sabemos que se en igualdade de datos non hai igualdade de xénero. Só se melloramos os datos sobre mulleres poderemos promover realmente a igualdade, aliviar a pobreza e progresar nos obxectivos de desenvolvemento sostible. Esta é unha iniciativa, esta frase de Emily Currier, que é a que dirixe a iniciativa sobre datos de xénero da Fundación ONU. Ben, xa iniciamos o debate, precisamos mantener a tensión, realizar máis encontro. Entendo que un primeiro obxectivo a conseguir neste momento, neste lugar, sería que este proceso de cambio se xa incluído no Plan de Arquivos de Galicia, plan que debe elaborar a Consellería de Cultura e Ordenación Universitaria e que prevé a Lei de Arquivos e Documentos. Incorporar a perspectiva de xénero a este plan suporía colocar a Galicia nunha posición de preeminencia e ser pioneira neste eido. A organización desta xornada ten iniciada a transformación, entón xa comenzamos o debate e a reflexión. Agora toca nas arquiveiras responsabilizarnos de impulsar un proxecto que desvele, que quite o velo a información das mulleres contida nos arquivos públicos. Moitas grazas.